Juan Carlos, Estou aquí. os compañeiros do Gran Camiño, logo de facer as súas nominacións, decidiron que eres o expulsado logo de estar Ben, chavales. 18 puntos para Juan Carlos, Nada máis. 14 para mí. Venga. Controla esa asistencia. Sí, nada, vale. Venga, segundo como piloto. Venga, vou para que si me... Aí cá. Bueno. Dame el papu, separa lo que quieres. Non fixen, non. Vende por aquí, vende por aquí, por aquí. Rapaces, portádelo ben, ou non. Hasta logo. Torno para casa contento, non contentísimo, a verdade é que non o esperaba, cuidado. Pero bueno, como xa tiña os plans feitos de cando saíse, pois aí vamos, volvo para casa, o máis importante de todo que deixei de fumar, eu xa colgo aquí as botas e saio do ring. Nos vemos en plató. Un saúdo para todos, hasta logo. Compañeiro, un placer. Hasta a próxima, Fran, moitas gracias. Feliz reencontro en casa, Sí, sí, eso seguro. Hasta logo. Estou chegando. Veña. Vamos, eu personalmente penso que o ser de Santiago é o que levo a peregrinaxe máis por dentro, non? É que o que máis debería entender do tema. E como peregrino, pois, penso que ten o look 100%. Ah, carallo, como me descubriste? Estaba ben escondido, ¡Ah! ¡Ilusión de toda unha vida!